ao progreso, non? Ou que? Hola. Hola, oídesme? Hola, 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 hola. Sí, bueno, son Sabela Corbella, me Ai, conoces. hola, Sabela. Hola, Sabela, como estás? Encantada. Non te Ben, vexo. vamos. É que eu non teño, non me vexo tampouco, está todo en negro. Vou a mirar a ver se teño que habilitar aquí. Iniciar vídeo. Seguramente tes que Ahora, darlle, pero xa te vexo. aquí estou. Moi ben, Sabela. Son a única xornalista, non parece? Paréceme que sí, pois eres a valente. Vale, vale. Ben, entón, vou comenzar. Escoitasme ben, Sabela, verdad? E vou apartar o teclado do ordenador e xa... E escoitasme ben, Froilán. Froilán, tú escoitasme? Escoitasme, vale. Ben, pois vou comenzar introducindo por que esta roda de prensa. Desde a Adega vemos que é importantísimo que haxa unha simbiose entre o que é a cidade e o que é o río. É dicir, a cidade se volte para o río, pero que o río tamén se volte para a cidade. Neste sentido, pensamos que temos un privilexio inmenso con estar á beira da parte alta do río Miño, que baña unha gran parte do que son as zonas urbanas e periurbanas. Pensamos que esta parte está un pouco abandonada ou bastante abandonada. E que, sendo tan interesante e tan importante para a cidade e para o resto do curso fluvial, porque somos os responsables que estamos na cabeceira, pensamos establecer un contacto tanto con a Diputación como con o Concello e con a Confederación Hidrográfica para proporlles un proxecto de cuidado integral, de atención integral para o río Miño. E quizá Froilán pode explicar que estivemos visitando a Diputación máis o Concello e el tamén estivo na Confederación Hidrográfica presentándoselles este problema e esta posible solución. É dicir, vemos un problema, pero vemos tamén que pode ser unha solución importantísima para a cidade e para o medio ambiente, que temos que pensar en todo. Entón, quizá, Froilán, poderías tú explicar estas entrevistas que tuvemos con estes organismos, verdad? Froilán, tes que lle dar a voz, que non tes. A ver, escoitadesme agora? Agora sí, Sí, non? agora sí. Vale. Vamos a ver, nós o que queremos é precisamente que se visibilice a nosa postura. Nosotros, como Adega, xa dende cando se construiu o Carrefour, cando foi o Pazo de Feiras e Exposicións, e unha cuestión que pasou bastante desapercibida en moitas ocasións, que era cando se pretendeu construir a presa do Narla, que era realmente coller e garantir a captación de auga dentro do Narla para poder seguir vertendo toda a merda ao Miño. Bueno, aquilo foi unha cuestión onde inicialmente Orozco e semanas despois o propio Cacharro, despois de unha loita moi intensa que moita xente de Lugo lembra, esa loita se ganou. Empezo comentando isto porque a Adega leva toda a súa historia, 40 anos de historia, máis de 40 anos de historia, co San Benito do non. Estamos fartos do non. E hoxe vamos a centrarnos exclusivamente no sí, nas propostas que a Adega vai a formular con respecto ao Miño. Entón, nosotros tomamos a iniciativa de contactar co presidente da Confederación, xa tivemos varias reunións, e trasladarlle cales entendíamos nosotros que eran as cuestións claves. Unha delas era o propio prestixio, a propia decencia da Confederación, que, dende logo, naceu ben mal. O estricto cumprimento da lei, cousa que non pasaba,
e, ao mesmo tempo, que por parte de técnicos e algúns funcionarios extremaran tamén o seu respeto escrupuloso que a lei. Primeira cuestión. Neste sentido, bueno, pois, despois valoraremos un pouco a atitude de cada un. De logo, intentamos falar que a alcaldesa, co primeiro tenente alcalde, equipo de goberno do Concello, e co equipo de goberno tamén da Diputación. Entón, aí, o que atopamos foi receptividade e, por parte dos representantes da Diputación, tanto do BNG como do PSOE, a postura que manteñen é que é un protagonismo que debe de ter fundamentalmente o Concello. Nosotros neso o entendemos e o aceptamos e nos parece correcto. E nese sentido tamén é moi importante entender que queremos que haxa un organismo mixto que xestione o Miño dende as Amasas ata a desembocadura do Rato. E a Diputación, tanto nas Amasas como no Rato, e incluso un pouco máis arriba, que ten tamén espacios onde están ubicados dous edificios que non deberán de estar, o Arquivo da Diputación e a UNED, e o protagonismo, desde logo, debe de asumir o Concello. Despois faremos unha valoración contra o final sobre o que entendemos que é a atitude da alcaldesa. Entón, nosotros aí o que temos como moi claro é que é necesario neste momento darlle prioridade que debe de ter o Miño. O Miño ten que ser unha parte esencial da cidade. Non pode estar de costas a cidade. Hai que poñer en valor o Miño. Entonces, bueno, nosotros aí, insisto, esta é a primeira parte. Logo, agora, se fará faremos un recorrido polo que foron os distintos, un recorrido polo que son as situacións do Miño. Nas Amasas, non fai falta que nos estendamos, sobre todo para a xente de Lugo, se está a construir unha urbanización ilegal, sin apreciativas autorizacións nin de patrimonio. E, polo tanto, despois falaremos tamén delo, ollo, incluso o personal funcionario do Concello. Neste momento, a parte da responsabilidade política que ten a alcaldesa, hai 4 funcionarios aos que estamos facendo un seguimento específico do seu comportamento nos distintos órganos do Concello. E un concelleiro novo no cargo como Miguel Couto que este atento tamén ao seu departamento. E iso ten que ver ca actuación na Porta San Pedro no Carril das Flores. Entonces, o tema das Amasas, que é un tema onde se destruiu un cauce, onde se talou toda unha masa arbórea que realmente era un bosque de ribeira autóctono, árboles moi lonxevos, e se canalizou ou se desviou un cauce fluvial. Bueno, esta é unha situación que, si queren, ainda están a tempo de non acabar nos tribunais. Evidentemente, o tema de Carrefour, e recentemente o tema da gasoliñeira, que acaba de haber unha sentencia do Tribunal Supremo onde ordena a súa demolición. A adega, no seu momento, tamén puxo isto encima da mesa. O Pazo de Feiras, que acabou se instalando e tamén, bueno, pois, Pazo debe ser, Feiras hai máis ben poucas. En todo caso, no seu momento tamén a adega conseguiu que se retranqueara todo aquele espacio libre, se ganou, senón o Pazo estaría tamén en riba do Miño. En todo caso, un despropósito máis é a actuación do Festival do Caudal Fens, que tamén están ao lado mismo dun espacio que é Rede Natura 2000, espacio protegido, e que incluso no seu momento nos consta que houbo hasta denuncias dun propio centro hospitalario que está próximo pola cantidad de ruido para
os seus doentes. A fábrica da luz xa se ten falado moito diso, e aquí o que queremos é que se non hai ideas que se pidan a través dos medios, pois me parece que non é o xeito de actuar dunha persoa que é a alcaldesa e que ten que ter o liderado. En todo caso, nosotros xa lle trasladamos algunhas ideas e un espacio como da Fábrica da Luz, que a súa historia detrás, pois acabaron nos tribunales, pero a mellor acaban con responsabilidades de tipo penal incluso. É dicir, a roda de prensa de hoxe é unha roda de prensa seria. E nosotros, isto que estamos dicindo, o vamos a levar a cabo. É dicir, poñámonos serios. Señora alcaldesa, hoxe estamos moi serios. Entonces, ollo co que se informa e ollo co que se decide. Nosotros xa lle trasladamos á alcaldesa a posibilidade de que eso sea un espacio de museo, de posta en valor, de reivindicar o papel que tuvo a Fábrica da Luz como vanguarda, como exemplo para as cidades de todo o Estado, posto que foi, se non foi a primeira, foi a segunda cidade que tuvo a súa propia fábrica. E isto hai que poñelo en valor. Deixamos por final o tema do Club Fluvial, pero baixando un pouco máis está o tema das piscinas flotantes. Bueno, acaban de recibir unha autorización, pode ser que sexa legal, ainda non o temos estudiado en profundidade, pero desde logo é un despropósito. Non ten pés nin cabeza, non ten calado, non ten sitio. Nosotros o que reivindicamos é que os cidadáns de Lugo teñen que ter acceso, e o acceso está onde está o Club Fluvial. E o río é público, e a lei de augas, e a directiva marco da auga, así o di. Estamos no século XX, estamos no ano 2020, non estamos no século pasado. E non vamos permitir que se prive aos cidadáns de Lugo do río, baixo ningún concepto. Bueno, entendemos que o tema, outro proxecto que anda por aí, que é o de quentar a auga da traída para facer unha piscina con auga quente, home, habrá que mirar a posibilidade de facer unha investigación, mirar os acordos que se pode chegar co propio balneario, mirar a posibilidade de localizar unha veta de augas caldas. É dicir, home, Ourense non está tan longe. Un viaxiño a Ourense leva unha hora, hora 10. E se pode ver como está Ourense. Unha cidade similar, en moitas cousas a Lugo, e iso sería simplemente aprender un pouquiño do que hai. E vinculado ao Miño está parte da estrategia que se denomina programa Muraña Miñao, da muralla ao Miño, con un orzamento, o conxunto dos proxectos de 18.750.000 euros. É unha cantidade brutal, 15 millóns de Europa e 3.750.000 de fondos propios do Concello. Bueno, pois unha das iniciativas é facer unha pasarela sobre Nacional Sexta, que encima vai ter máis de 300 metros, cando por debaixo son 100 e pico. E van, según palabras da alcaldesa, a invertir 885.700 euros. Para qué? Pero que esa pregunta fai calquer cidadán que pasee por ali. Para que esa pasarela? Para que ese casi 1 millón de euros? Con 1 millón de euros se fai un proxecto con contratación de 100 persoas durante 6 meses para actuacións medioambientais que neste momento serían 100 persoas que en situación de crisis podía estar axudando a recuperar este entorno. E é unha cuestión que simplemente queda aí. E esta pasarela vai ser unha vergoña. Vai ser unha absoluta vergoña.
E iso para que dúas veces ao ano os xiadeiros do Sporting de Xixón e do Oviedo, cando veñen ao Lugo, mentras que o Lugo está en segunda, veñan dúas veces ao ano a ver o partido de fútbol. Aquí, se non hai asesores, ou se hai asesores non se lles fai caso. Isto, insisto, é un despropósito. E isto é unha das cuestións que está tamén vinculadas ao miño, porque hai outras actuacións que non vamos a entrar, que son cuestionables, que tampouco se informou sobre elas, pero bueno. E logo, o tema que é o tema do miño e o baño, o que é o Club Fluvial. Nosotros, de momento, non vamos a entrar no que é a xestión do actual presidente do Club Fluvial. El sabrá o que fai, incluso sabrá as responsabilidades das actuacións que está tendo en conta. Evidentemente, se non cumple a lei, o Club Fluvial vai se quedar sin piscinas externas. As piscinas externas van ser por cidadáns de Lugo. Estamos falando en serio. As piscinas do Fluvial, do actual Fluvial, as piscinas externas son ilegais. E iso o saben moi ben os dirixentes das administracións. En ese sentido, o presidente da Confederación o ten moi claro. A alcaldesa debera de telo igual de claro. Bueno, isto sería un pouquiño o que é a situación na que estamos. Eu non sei se quere facer alguna pregunta, se non, comentaría tamén, antes de facer unha valoración do que é a actuación da alcaldesa con palabras precisas, pero bastante serias, falaríamos vinculado ao tramo final do Miño na Tolda, se pretende facer outra barbaridade que é a Ronda Leste. Ollo co tema. As ideas que andan por aí son claramente ilegais. E como non se actúe correctamente, tanto nos proxectos europeos actualmente en vigor, que, por certo, foron adxudicadas a Inca, a empresa que denunciou o Concello na fábrica da luz. E se lle advertiu, entre eles personalmente por min, a alcaldesa do que iban a facer. Pero bueno, eso xa é outra cousa. A Ronda Leste é moi importante. Nosotros o que si despois de isto a alcaldesa sigue sin recibirnos e sin escoitarnos, faremos un informe a Europa e ao Ministerio da actuación medioambiental desta señora. Insisto, para nós, nós personalmente como adega estamos bastante fartos de que se nos catalogue de non. Neste momento vamos a decir non aos despropósitos e temos unha alternativa completa para o Miño. E vamosles a lembrar que hai unha lei do 85, a lei de augas do 85 que non se está cumprindo. Bueno, un pouco así para rematar, vou dedicar unha pincelada o que entendemos que é un gran despropósito, que é toda a actuación de, a ver, aquí está. Vamos a ver. Vamos a ser precisos para non desfasar.
Lugo precisa un diseño de cidade. Un diseño de cidade. Está ben, e isto xa é un gran labor que fixo o señor Orozco, está ben facer unha cidade para 300 e pico mil habitantes. Iso o único que propicia é non colmatar cidade, non facer cidade habitable e propicia a especulación. E aí tamén veremos a ver que pasa co proxecto do barrio multiecolóxico. Olliño a Navegantes. Nese tema estamos encima. É un tema serio, que vai ter repercusións. Eso é unha gran falacia. É propaganda e é mentira. Entonces, se a alcaldesa non coñece a cidade, que espabile. Se non ten asesores, que supoño que sí, que busque asesores cualificados. E se non, que escoite os que ten. É unha señora que non sabe escoitar, con noso demostrou. E, polo tanto, non estamos falando dun alcalde de barrio. Estamos falando da alcaldesa dunha cidade de 100.000 habitantes. E, polo tanto, que ten que ter unha visión estratégica, ten que ter un liderazgo. Nosotros, como ADECA, non llevamos a permitir o desinterés absoluto e o despropósito con relación ao Miño. O Miño é un valor estratégico fundamental para a cidade. E a nosa insistencia vai seguir. Tamén lle decimos, e isto en relación a proxectos como a propaganda do barrio multiecolóxico ou dos proxectos EDUSI, que xa está ben de ir a remolque de proxectos desfasados. Son proxectos europeos desfasados, do século pasado, en contra das actuais directivas europeas. Que se poña as pilas. Pedímoslle que se poña as pilas. E ten que explicar eses proxectos DUSI. Os ten que explicar. E non vale que diga un día que estou sin ideas, dádeme ideas, veciñanza de Lugo, para ver que fago ca fábrica da luz. Nosotros xa lle dixemos fai máis de 2 anos. En todo caso, insisto, faremos un informe completo para Europa e para o Ministerio de Transición Ecolóxica. Exiximos que pase a liderar a cidade, pero que o lidere especialmente nos temas medioambientais, que son o futuro e onde vai haber diñeiro de Europa tamén, pero non con estes proxectos desfasados, trasnoitados, sin visión de cidade. E, polo tanto, o que queremos é que se poña as pilas. E temos que poñer o Miño ao servicio da cidade, a prestixar a cidade, a dar calidade de vida á cidade. E esta pasión é porque está moi interiorizada, falo con pasión, o recoñezo, pero está moi interiorizado. E paseando polas beiras do Miño, se ela paseara polas beiras do Miño, os veciños que pasean por ali, e agora co COVID máis, demandan isto, o demandan profundamente. O Miño non pode estar descostas á cidade. O Miño é unha parte esencial desta cidade. E hai que liberar todo o acceso público a beiras do Miño. É legal. Digo, é ilegal non facelo. Non vai a ser o Miño para uns poucos. O Miño vai ser para todos. Ten que ser público, de acceso público. E os sitios onde se pode bañar e onde se ten que bañar a cidadanía de Lugo que queira. E o que hai que facer é exclusivamente dar unha mínima infraestructura para vestirse, poñerse o bañador, e que haxa seguridade, e que haxa vixianza. Porque agora incluso os nosos xóvenes estánse tirando ao río, en sitios de perigo. E iso facíase fai 40, 50, 60 anos. Pero non é o que procede agora. Que revise
proxectos europeos desfasados. Vamos a actuar moi en serio. Temos un proxecto para a cidade desde un punto de vista do século XX. Nós estamos no 2020, ven unha década de inversións estratégicas vinculadas ao cambio climático, ao medio ambiente, a posta en valor, que o Miño está en Rede Natura. Está protegido, é unha zoa de especial riqueza dende un punto de vista de biodiversidade. E o único que se está facendo é mirar para outro lado, poñer unha pasarela, inaugurar algo. Si a ciudadanía, Lugo, nosotros paseamos bastante. E o vemos. Bueno, pois máis ou menos era a esencia do que queríamos decir. Podemos dicir á alcaldesa que escoite, que cumpla ca legalidade, que xestione e que lembre que estamos no 2020. Decimoslle sí a que exerza o liderazgo que ten que ter, a cumprir a lei, a ter un pouco de humildade. O sentido común todos temos un pouco. E menos soberbia e buscar o consenso. E todos podemos aportar algo. Todos. Entonces, menos soberbia e menos despilfarro. Sería un pouco o resumo. Ben, pois, eu para acabar concretaría todo o que dixo moi ben o noso secretario xeral de Adega, Froilán. A actuación de Adega, como vedes, é sempre primeiro falar, pactar e buscar sempre o cumprimento da lei. Nós defendemos a lei por encima de calquera outra cousa e cando as leis non son xustas tamén nos queixamos e tratamos que se modifiquen, pero hai unha lei e esa é para todos. Entón, concretamente, con relación ao Club Fluvial, pedimos que se faga o deslinde daquela zona que é zona de uso público coa zona que sería privativa do que é a asociación. Sería moi dubidoso, porque moita da zona que hoxe se usufrue no Club Fluvial foi roubada ao Miño porque foi produto de recheos, con o cual tamén se dañou moitísimo ao río Miño. Pero, ben, pedimos, por tanto, deslinde. Segundo, na zona da área recreativa que está ao redor da Fábrica da Luz, pedimos urxentemente que non volte pasar máis outro verao sin restaurar aquelo. Ten que restauralo, polo menos como estaba antes que esa empresa malfadada destrozara todo aquel cauce e toda aquela zona. Por tanto, aquelo foi algo que se gañouse coa loita da veciñanza e de Adega liderando aquelo. Entón, aquelo gañouse, se restituiu a legalidade, pero non se restitui a legalidade para deixar todo estragado. A obrigación do Concello é restauralo, polo menos como estaba antes, para que a cidadanía poida aproveitar. Neste caso serían cousas concretas. O río Mera tamén entraría dentro deste proxecto porque debería de ser cuidado parte do seu cauce, dado que verte o río Miño. Eu insistiría que temos que coidar o bosque de Ribeira porque é responsabilidade nosa, porque pertencemos a unha cousa que se chama o planeta Terra e é necesario cuidar que a temperatura non siga subindo como está subindo, pero é porque temos todo iso aí para disfrutar. Queremos disfrutalo todos, a Adega xa ten feito roteiros en moitas ocasións á beira do Miño para dalo a coñecer. Moitas gracias a todos e se queres facer algunha pregunta, Sabela, pois aquí estamos. Obrigada. Pois nada, únicamente, non sei se me escoitades. Escoitadesme? Sí, perfectamente, sí.
Vale, ben. Bueno, pois nada, eu estaba interesada sobre todo en saber cales eran as propostas, pero agora mesmo acabas de resumilas ti, non? O da Fábrica da Luz, o do Mera e o do Club Fluvial, non? O sea, as cousas que propoñedes que se fagan xa. Si, hai cousas xa iminentes, pero nós, en realidade, interésanos moito un proxecto integral global de todo o Río Miño. Por tanto, como moi ben explicou Froilán, era nas reunións que tuvemos, tanto coa Diputación como coa Federación Hidrográfica, como con o Concello, eles mostraron interés e mostraron que lles parecía ben o que lles propuñamos. E propuñamos a creación dun órgano mixto, en que o Concello debería levar o liderazgo, como dixo Froilán e como recoñecen desde a Diputación e desde o propio Concello. Pero non pode ser ignorante da Diputación que cuida das reservas da biosfera, e isto é zona núcleo da reserva da biosfera Terras do Miño, e ademais o río Miño pasa o seu curso, a maior parte del, pola provincia de Lugo, con o cual todo o que lle fagamos ao Miño aquí arriba vai repercutir augas abaixo, polo tanto a Diputación tamén moito ten que decir. E logo tamén nos interesa que a Confederación Hidrográfica se implique porque ten que cuidar dos ríos e das súas marxens, e esas marxens teñen que ser públicas. Non se pode roubar ao público por parte do privado. E nós sempre pensamos que hai iniciativas privadas que se deben de facer compatíveis con o uso público. Non é que estemos en contra de que haxe iniciativas privadas. O único que queremos é que as iniciativas privadas cumplan a lei e sexan compatíveis con o aproveitamento público. E como unha cousa que se dixo aquí foi de unha captación dunha veta de auga quente, iso é unha demanda moi antigua de adega xa, porque sabemos que hai brotes, eso dito por veciños da zona da Ponte, que aparecen brotes de auga morna, de auga quente, a veces que agroman. Por tanto, iso é unha cuestión sería solicitarlo a Minas, porque iso pertence a Minas, pero sería moi importante porque lle daría a Lugo unha ventaxa parecida ao que ten hoxe Ourense. E sería compatible co balneario. Nós non estamos en contra do balneario, que quede claro, ele está dentro da lei, ten unha concesión, pero incluso vemos como en Ourense o uso público tamén axuda, tamén fomenta que as institucións privadas como balnearios lles vaya mellor. E, bueno, pois creo que é iso. Vale. Moi ben. Eu gustaríame, Isabela, comentarche un pouco. A proposta nosa de crear este órgano mixto de xestión pública, Concello e Diputación, por parte dos dous representantes, dos dous socios de goberno e Diputación, mostraron a disposición. O único é que entenden que debe de ser unha iniciativa que debe de liderar o Concello. O propio primeiro teniente alcalde, moi prudente desde o meu punto de vista, entende a proposta de adega e non ve mal a creación deste órgano mixto de xestión pública para o Miño. E tamén entende que debe ser o Concello o que toma a iniciativa. Así que hai unha valoración inicial positiva. Evidentemente, supoño que o abordarán entre eles. Logo, tamén é importante, entendemos que tanto a Confederación como a Xunta tiñan que ter unha participación importante en canto a financiación. A Xunta tampouco se pode poñer de costas. De feito, a actuación no Mera foi da Xunta. E nos proxectos que presenta Europa, supoñemos que tamén se contemplará a cidade de Lugo. Estamos falando de moitos casos. E unha última valoración con relación á Confederación Hidrográfica. Nosotros celebramos o cambio de atitude por parte do presidente da Confederación. Hai unha cousa que parece obvia, pero é que se comprometeu ao estricto cumprimento da lei, cousa que non viña pasando. É dicir, que a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, en épocas pasadas, o respecto á lei foi
en algúns casos, moi pouco cuidadoso. Entonces, nosotros, en ese sentido, entendemos que este esforzo de cambio de actitud o estamos valorando. Non damos un cheque en blanco a ninguén, pero estamos valorando. Era eso. E se che queda, vamos a ver, eu creo que co que dixo ocurra o tema da proposta dende Omera, dende as amasas hasta baixo, está bastante clara as propostas que facemos. Tampouco queremos ir máis alá porque hai cuestións estrictamente técnicas. Por exemplo, o das augas caldas e o balneario. Necesitamos que técnicos cualificados fagan ese estudio e iso ten que facer a administración. Entón, aí somos un pouquinho prudentes. Xa se fixera un estudio do Concello sobre eso. Xa había un estudio, que pasa que eu creo que aí chocaban cos intereses do balneario, porque hai unha concesión pública das augas, da explotación das augas quentes. Sí, pero... Parece que aí está o tema. Sí, pero nos entendemos que hai, a día de hoxe, hai a suficiente técnicas para poder facer unhas captacións, unhas mostras, porque non hai unha única beta. E iso ten que ser compatible. É dicir, o que non ten sentido é que o que sería ter unhas augas caldas abertas como ten Ourense, que todo o mundo poda... Sí. Bueno, pois, agotar as posibilidades, que ao final non, pero nosotros entendemos pola información que algúns técnicos nos facilitaron, que de momento tampouco non queren que digamos os nomes, entenden que sí, ten que haber e hai vetas compatibles co balneario. Sí, vetas, vamos, daquela, decían que sí, que había, debe habelas, claro, pero o problema era o choque cos dereitos do que ten o balneario sobre elas, o sea, sobre a explotación desa auga. Sí, daquela falábase deso, pero non sei. Desde un punto de vista legal, o balneario ten os seus dereitos, ten unha concesión, pero non son os dereitos absolutos e exclusivos. Quer dizer, ben, como negocio pode estar ben que defende os seus intereses, pero os cidadáns de Lugo, se temos posibilidades de ter unha nova captación, dunha nova Sería beta... maravilloso. Claro, pero é que... Sería das primeiras en apuntarme. É que é o que se oculta. Que ao final non é posible. Nós entendemos que sí, e que polo que nos dice xente que sabe, porque claro, nin Curra nin eu dominamos este tema. En todo caso, eso tamén... O lógico é que non fora tampouco a adega que liderada. Nosotros ponemos eso, pero ten que ser unha iniciativa. Un alcalde ten que ser o líder da súa cidade. Entón, que se poña as pilas. Que se poña as pilas. É o que lle pedimos, que se poña as pilas. E algún funcionario tamén que se poña as pilas. Insisto, hai 4 funcionarios que están no punto de mira. Vale, bueno, pois por min é suficiente xa. Pois moitísimas gracias. Simplemente, Isabela, igual querías preguntar algo sobre zona de baño, porque é o que a xente sempre pregunta, e qual é a nosa postura. Creo que máis ou menos no que levamos dito, a zona de baño de Lugo é a zona do club fluvial, porque hai que ter en conta que é Rede Natura hasta a ponte, e despois, de todas as maneiras, son terras do Miño. Entón, a zona que xa está usada desde hai máis de 70 e tantos anos é a zona do club fluvial, pero esa pode ser moi grande, moi alargada, é dicir, non ten por que circunscriberse estrictamente ao que é o caneiro do fluvial. Creo que dimos unha visión xeral, non? Que sería, temos a área recreativa a volta da Fábrica da Luz, temos o propio caneiro da Luz, coas illas, que é unha zona moi bonita, e temos a zona que podíamos chamar das amasas, dos robles, que todo iso tamén son terrenos da Diputación. Tamén sería interesante que no verao se desen postos de traballo para diferentes socorristas que podían estar en pontos estratégicos e facilitar a chegada ao río dunha maneira pouco invasiva, que sería o que nos propomos. E, bueno, creo que, porque a xente se pregunta, bueno, moi ben, a zona de baño, que? Bueno, pois nos defendemos, eu me baño no río, eu gosto moito de bañarme no río, defendemos que se poda bañar no río, vale?
Moitas gracias, O Amelia. sitio da praia fluvial que está contemplada, creo que é un pouquiño máis adiante, non? Hacia... Despois do balneario, non? Para... É que xa falamos das piscinas, nós non estamos de acordo, xa saiu publicado no Progreso, que as piscinas en principio cumplirían coa normativa e pues, deronlles o visto o permiso. Pero nós non estamos moi de acordo con iso porque altera moitísimo o que é o curso natural das augas e, desde logo, se aplicáramos a directiva Marco da Agua, eu creo que tampouco non a cumplirían, porque aquela é unha zona, na zona onde desemboca a rúa Alfonso X, aquela é unha zona que non ten moita profundidade, pero que é unha zona realmente bastante rica. Non sei se te lembras pola primavera como se enche todo de oucas en flor. Todo eso as piscinas van a matar. E non creo que sexa... A nós non nos parece favorable para o río. Desde logo, nós opoñerémonos a iso. E buscaremos a maneira de que teña, porque creemos que por sentido común iso non pode ser factible. E que sitio propoñeríades para a praia fluvial, entón? Cerca da Fábrica da Luz, entre a Fábrica da Luz e os Robles, por exemplo? Sí, bueno, toda esa zona pode ser habilitada, pero sempre e cando con unha mínima infraestructura para que poda haber unhas cabinas de mudarse, pero sobre todo que poda haber guardias, como se chaman isto? Socorristas. Que iso tamén dá traballo, lle das traballo a 4 persoas ou a 5 e iso tamén é bon para o verao, non? E logo, aí bañámonos toda a vida, na Caneiro da Luz bañámonos toda a vida, e tamén á beira da Fábrica da Luz tamén nos bañamos, ali hai unha zona de praia natural, porque hai un depósito de area natural, á beira do chorón que hai ali, non? Do salgueiro que hai ali, perdón, é un freixo, o freixo, non sei se te des conta, hai unha árbore ali moi bonita que é un freixo. Ali á beira daquel freixo hai unha zona de pequena praia, de maneira natural. Claro, pois teria que haber estratégicamente colocados os socorristas e logo cabinas para cambiarse e un servicio tamén se poden facer dunha maneira recolecta, non ostentosa e nin demasiado aparentosa. E logo, toda a zona do club fluvial hai que preservar para uso público o que é dereito de uso público. O sea, ves que estamos pedindo deslinde, que o Concello faga o deslinde. E o deslinde chega hasta os vestiarios do club fluvial, o sea que eso o sentimos, pero se é público, é público. A xente ten dereito a usalo. Outra cousa é que se poña unha normativa, que se fagan unhas entradas, porque iso tamén, as piscinas municipais tamén se paga cando se entra. Iso é outra historia, non? Que o Concello pode controlar. Pero a piscina infantil do fluvial está en espacio público. Sí. Eso que ten que quedar clariño. É dicir, o club fluvial o ten que ter claro. E se o presidente actual non entende isto, irá a cousa mal. É dicir, as piscinas infantis que están fora, eso é miño. Ali non pode privatizarse. E non vale que cando chega xente da adega lles abra as cancelas. As cancelas teñen que estar abertas para todos, non só para os que somos da adega. Non é broma, é serio, sabela. Nos abrían as cancelas, pero nosotros non queremos que nos abran as cancelas a nós, porque sabemos que as cancelas teñen que estar abertas. E iso o sabe precisamente o presidente da Confederación tamén, porque tamén o dixemos. E o presidente do Club Fluvial tamén o sabe. E, por tanto, se vai por aí tamén acabará mal. Nosotros queremos unha convivencia pacífica co Club Fluvial, pero hai cousas que a lei do 85, a lei de auga do 85, a directiva Marco da auga, é dicir, toda a legislación non lles dá razón. E por eso nosotros simplemente queremos que se cumpla a lei, porque a lei é para todos. E non queremos, non queremos ningún conflito co Club Fluvial. Pero se a xente da adega pode pasar e lles abren as cancelas, o que queremos é que lles abran as cancelas a todos. Vale, pois nada, xa está logo. Moitas gracias. Gracias a ti. Chao. Chao, chao.